que o que di o PP é que esos 700 millóns proceden do seguinte, a ver se me acordo de memoria. 330 millóns son unhas entregas a conta. Agora explico todo isto. Sempre. É que a verdade é que non está moi bien. Do sistema de financiamento. Vale? Centro 98 millóns de euros, ainda que eles falan de 200 millóns de euros, e eu creo que 2 millóns de euros os podemos perdoar, non hai ningún problema, me imagino que o fan para reducirlo, é por unha cuestión de unha modificación do regulamento do IVA que se fixo no 2017. Vale? Polo tanto, o IVA é un imposto que forma parte do sistema de financiamento. Estas dúas cousas forman parte do sistema de financiamento. Esa outra terceira cousa que forma parte do artículo 135 é o que eles non definen. Eles, bueno, sí, definen de alguna maneira. Eles din que por cumplir con o déficit, pois que realmente teñen, non falan de incentivo, que é como realmente se chama a cuestión. As comunidades autónomas que cumplen a ortodoxia financiera que se define perfectamente nesa lei famosa 2/2012, este é un real decreto lei feito por noso amigo Rajoy, precisamente, pois aí, por unha cousa que vos explicarei máis adiante, acontece que, a ver se o digo facilmente, no 2009 empezou este sistema de financiamento, no 2009. Como sabedes, aí empezou unha crisis moi aguda, vale? De tal maneira que os números deste sistema de financiamento se fan cos datos de 2007, que no 2009 eran os que se coñecían. No sistema de financiamento sempre hai un retraso de 2 anos no coñecemento dos datos definitivos, exactos. Bueno, pois moi ben. Qual que viña isto do 2007? Non, agora me diría con 2007. O inicio do sistema de financiamento. Claro, sí, pero xa me... Estabas falando de por que eses incentivos. De onde viñan eses incentivos? Non, os incentivos veñen do artículo 135, pero non xa non me acordo por que me iba a meter no sistema de financiamento. Entón, o problema é que eles din que por cumplir esa ortodoxia financiera teñen 170 millóns de euros. Efectivamente, se sumades 330 máis 200 máis 170, hasta aí, eu teño a calculadora aí, pero vamos, non creo que faga falta. Podemos poñer, son 700 millóns, 330 máis 170 son 500, máis 200 son 700, vale? Eso é a cifra que eles din.